Cordial e fluido, así describiron a alcaldesa de Cambados e o presidente do Consello Regulador o encontro que esta mañá mantiveron en Pontevedra para abordar a organización da Festa do Albariño deste ano. Fátima Abal destacou a importancia da colaboración entre as dúas institucións, que cristalizará nun convenio que recollerá os compromisos adquiridos por ambas partes. Entre eles, a recuperación da festa para os veciños de Cambados e o intento de regular a afluenza de público ao Paseo da Calzada, cumprindo a normativa legal vixente en materia de horarios. Sobre este punto, no centro da polémica dende a semana pasada, Abal asegurou que coincide coa decisión do Pleno do Consello Regulador de respectar os horarios de peche segundo marca a norma vixente, aínda que non aclara cal será esta hora de peche. Pola súa banda, Juan Gil asegurou que para o Consello é prioritario manter unha correcta relación institucional co Concello. Agora agardan a que as cuestións que se abordaron en reunións pasadas sobre a festa do Albariño se plasmen neste convenio bilateral e que se dirixan a dignificar a festa do Viño Rías Baixas Albariño. Por iso, continuarán na organización da festa.